Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Non quero asumir ausencias, nin chorar ausencias, nin chorar para partir. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Loitarse a loita é precisa, e rirse preciso rir. Loitarse a loita é precisa. Non son fada nen princesa quen mirar. Non sei cobrar cando estimo, nen doce non quero dar. Non sei cobrar cando estimo, nen doce non quero dar. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Camiñar cos pés no chan, negar deuses asasinos. Camiñar cos pés no chan, negar deuses asasinos. Non crer sen ver dubidar, confía só nos sentidos. Non crer sen ver dubidar. Non son fada nen princesa que mira. Fanme rir por cos de pé, contemplo el vivo en memoria. Fanme rir por cos de pé, contemplo el vivo en memoria. So forxa patria esa historia, fabrique as quen quixer. So forxa patria esa historia, que as fabrica quen quixer. Cuspo en riba do papel, que mutile a identidade. Cuspo en riba do papel, que mutile a identidade. Viro as costas ás vaidades, este xolla ponte os reis. Viro as costas ás vaidades. Non son fada nen princesa que mirar. Non son fada nen princesa que mirar. Non son fada nen princesa que mirar. Cántame, rula, canta, que o meu corazón pena. E o meu penar é tanto que nada me serena. E aunque medro e sorrío cando comeza a escena, cardo na miña alma o medo dunha nena. Cardo na miña alma o medo dunha nena. Fálame con coidado que non atopo cura, e non teño xa dentro carraxe nin bravura. E aunque sei que vira un vento que barrera a tristura, fálame agora lento, lévame esta amargura. Fálame agora lento, lévame esta amargura.
Con a tua voz no vento e como a calandria espera a que muden os tempos para anunciar a era e devolveme o rumbo como eu cho devolvera se as túas as boas en lonxe da primavera. Se as túas as boas en lonxe da primavera. A túa voz é miña porque son eu quen canta e son as miñas alas as que o teu voo levanta e aunque esqueza que as teño elas só se axigantan mentres volve a ledicia dar na miña garganta. Mentres volve a ledicia dar na miña garganta e canta, me rula canta que o meu corazón pena e o meu penar é tanto que nada me serena e aunque medro e sorrío cando comeza a escena cardo na miña alma o medo dunha nena. Cardo na miña alma o medo dunha nena. Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe cando vai para Rianxo. A Virxe de Guadalupe cando vai para Rianxo. A barquiña que a leva era de pau de laranxo. A barquiña que a leva era de pau de laranxo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques rianxeira, e te vas a marear. A Virxe de Guadalupe que non fixo moreniña. A Virxe de Guadalupe que non fixo moreniña. Foi un raíño de sol que entrou pola ventaniña. Foi un raíño de sol que entrou
pola ventaniña. Ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, e te vas a marear. Teño un pesar como un puño hecho de contar un día. Teño un pesar como un puño hecho de contar. Hoxe imos falar sobre a monogamia e o poliamor. Sabedes o que é a monogamia, chicas? Non, a verdade que non. Que? Pois a monogamia ten varias definicións. Si falamos da súa definición biolóxica, a monogamia é un sistema de emparellamento entre dous individuos que se reúnen para cooperar na supervivencia e na crianza, compartindo un territorio e recursos. Os animais utilizan este sistema moitas veces, pero os que mellor o utilizan sabedes cales son? Cales? As aves. Hai un exemplo moi famoso que é o dos pingüinos. Os pingüinos buscan unha pedra para buscar unha parella. E cando lle dan a súa pedra, se lla aceptan, van a ser a súa parella para toda a vida. Esta é unha relación monógama. A definición social na monogamia é unha norma social. É o modelo mediante o que se establece un vínculo emocional ou sexual entre dous individuos e exclusivo entre dúas persoas. Samara, podes dicirme o que é o poliamor? Pois pola contra, o poliamor é unha forma de relación na que unha persoa pode manter vínculos afectivos e sexuais de maneira aberta, consensuada e honesta con todas as partes implicadas. Básase nun acordo mutuo, a comunicación e a liberdade. Respecto ao poliamor, podemos encadralo relacionando co feminismo. Bueno, o importante deste movemento é que exista a liberdade, a igualdade e o respeto, claro está, mais dende algunhas correntes feministas esta opción considérase un acto de rebelión hacia as estruturas tradicionais. Históricamente, as normas sociais limitaban a liberdade feminina respecto á masculina, recibindo severos estigmas sociais. Ademais, respecto ao que falou Emma, a monogamia considérase un elemento esencial do matrimonio. Esta institución estivo socialmente moi vinculada a normas patriarcais e durante séculos implicou a dependencia económica da muller e control sobre a súa sexualidade, exercendo unha gran desigualdade. Por isto, a autonomía feminina personal que conleva o poliamor é tan revolucionaria. E teño unha pregunta. Con respecto a as relacións poliamorosas, existen tipos? Porque dentro da monogamia existen bastantes. Un deles é a monogamia sexual, que é exclusiva entre dúas persoas e en relacións íntimas. A emocional, que é unha conexión afectiva con alguén. A social, que é a que dixen antes. E a seriada, que a seriada quere dicir que non sempre estás coa mesma persoa na túa relación monógama, senón que estás con unha e despois máis adiante pode ser que esteas con outra, como cando unha parella remata e logo busca outra. Respecto ao poliamor, só existe unha definición e non ten ningún tipo. Xa que falaches de relacionala coa filosofía, existe algunha filósofa que fale sobre as relacións poliamorosas? Pois mira, varias pensadoras analizaron críticamente estruturas como o matrimonio e isto pódese relacionar co poliamor. Kate Millett, por exemplo, mantivo que o patriarcado é un sistema onde os homes teñen poder sobre as mulleres e afirmou que esta desigualdade tamén está presente nas relacións de parella e familia. Por tanto, ante isto, o poliamor enténdese como unha forma de cuestionar a idea da exclusividade obrigatoria e posesión dentro da parella. A muller ten máis libre e non ten imposicións patriarcais. Outra é Simone de Beauvoir. Na súa obra O segundo sexo, analizou como o matrimonio tradicional situaba a muller nunha posición subordinada e reducida ao ámbito doméstico. Beauvoir defendía que a muller era un suxeito libre, independente e capacitado, mais oprimida polos homes. Así mesmo, na súa propia vida, mantivo unha relación poliamorosa con Jean-Paul Sartre. Non, Saleta?
Efectivamente, eles coñecéronse en outubro de 1929 en La Soborna, que era unha escola na que estudiaban os dous. Foi unha das parellas máis revolucionarias do século XX, xa que nunca se casaron, cousa que xa era bastante revolucionario para a época, e tiveron unha relación aberta. Simón, cando acabou a súa carreira de Filosofía e Letras, destinárona como docente a Marsella, pero había un problema porque ela xa coñecera a Sastre. Entón, toda esa distancia que había entre os dous iba a ser un lastre para a relación. Pero os principios de liberdade e tolerancia que defendían os dous fixeron que esta relación saíra adiante ata 1980, que foi cando morreu Sastre. Durante este período no que estiveron separados, compartiron varios amantes, entre os que estaban alumnas de ambos, que produxiron dúas denuncias hacia Beauvoir por abusos, que foron, por un lado, Natalie Sorokin, que denunciou a súa nai, e Bianca Lamblin, que fixo como unhas memorias anos despois nas que denunciaba a ambos os dous mestres. Estas dúas denuncias acabaron coa carreira de Simón, pero non coas relacións que tivo con ela. Simón tivo dúas relacións moi coñecidas que eran moi importantes para ela, que foron Nelson Algren, co que estuvo máis de 4 anos, e Claude Lanzmann, que era un director de cine que estuvo na súa vida tanto en ámbito amoroso como de amizade. E non son os únicos famosos que tiveron este tipo de relacións, xa que actualmente hai varios que tamén practican isto, como Willow Smith, Nuria Roca e Juan del Val, ou Nillo, que despois do seu divorcio en 2023 admitiu que está nunha relación simultánea con 4 mulleres. Seguindo sobre Simone de Beauvoir, ela reflexiona sobre a monogamia no seu análise. O matrimonio monógamo ocupa un lugar central porque constitúe, según ela, unha das institucións onde a desigualdade materialízase con maior claridade. Para Beauvoir, a monogamia é o resultado de procesos históricos vinculados ao rexurdimento da propiedade privada, a herencia e unha organización económica de sociedades patriarcais. Ela observa que, aunque a monogamia presentárase como un pacto entre iguais, históricamente era moito máis asimétrica. Mentras que os homes permitíase unha liberdade sexual máis amplia, as mulleres eran definidas por a súa fidelidade e a súa pureza. Esta diferencia é a que revela que o matrimonio monógamo non era simplemente unha relación efectiva entre iguais, senón que era unha estrutura de poder. Como ben mencionaches ti, Saleta, Beauvoir mantivo unha relación con Jean-Paul Sartre e non era moi convencional para a súa época, e foi por isto e a súa experiencia propia que reflexaba a idea de que as relacións debían constituirse mediante contratos libres e conscientes. Ademais, Beauvoir non foi a única filósofa que falou sobre a monogamia, senón que tamén Firestone, que foi unha pensadora feminista radical que reflexionou sobre as relaciones de parella, familia e estruturas sociais que influían nestas. Na súa obra A dialéctica do sexo analizou como moitas institucións sociais, entre elas o matrimonio e a monogamia tradicional, desarrolláronse en contextos históricos onde existían unhas grandes diferencias entre os homes e as mulleres. Para ela, a monogamia durante moito tempo estivo vinculada a unha organización social na que as mulleres dependían tanto económica e socialmente dos homes, especialmente porque a maternidade e os cuidados dos fillos recaían exclusivamente sobre elas, as mulleres, é dicir, reduciras a un cuidado de que traballaran na casa. Firestone argumentaba que nestas condicións a monogamia podía funcionar como unha estrutura para reforzar a dependencia mencionada anteriormente. Según o seu análisis, as mulleres podían verse obrigadas a manter relacións non necesariamente por eleccións libres. A súa teoría tamén estaba dirixida a condicións sociais que rodeaban a sociedade. Non só falaba sobre a crítica da monogamia, senón que criticaba as relacións sociais que rodeaban esta mesma. Entón, ela pensaba que se a sociedade chegaba a cambiar, a monogamia e as relacións de parella tamén podían transformarse. Ademais, ela incítanos a reflexionar sobre unha gran diferencia, que a diferencia entre a monogamia imposta por normas ríxidas, é dicir, a monogamia tradicional, e unha monogamia dirixida completamente por dúas persoas que desexan complementarse entre sí. Pois agora que xa estamos un pouco enteradas sobre o tema, gustaríame dicirvos que
nun estudo recente que se fixo nunha revista de investigación, dice que o 41% dos españois da xeración Z e dos millennials considera que podería estar nunha relación non monógama, ou sexa, unha poliamorosa. Vos que opinades sobre isto? Vos consideraríades estar nunha relación poliamorosa ou monógama? Eu, a verdade, poliamorosa creo que non. Prefiro monógama. Ti, Sama? Eu tamén creo que unha monógama. De tía en tía. Eu creo que tamén unha monógama, é que non me vería capaz de estar nunha relación poliamorosa, sinceramente. Pero ti que pensas, Emma? Eu opino que non o sei. Tería que probalo para sabelo. E bueno. E vos, os nosos queridos ointes, estaremos lendovos nos comentarios. Anda diciendo Juana